Vamos a ir comenzando con este webinar que vai ser sobre as ferramentas do calendario de Coja e as subidas de cubertas, vale? Entón, bueno, imos comenzar primeiro pola ferramenta do calendario e logo xa miraremos algúns rexistros para ver como subir as imaxes. Entón, a ferramenta do calendario vai nos permitir definir que días pecha a biblioteca, xa sexa por vacacións ou por festivos. Entón, isto que nos vai facilitar é que o sistema poida calcular as datas de vencemento dos préstamos en función de que días abre a nosa biblioteca. Entón, imos entrar en Coja. Le damos aquí a usuario. Vale. Entón, para acceder á ferramenta do calendario, podemos ou ben pulsar aquí en ferramentas, vale? Accederíamos aquí. E aquí en ferramentas adicionais, nesta terceira columna que temos aquí primeiro usuarios e circulación, catálogo, e nas ferramentas adicionais teríamos aquí o calendario, vale? Entón, pulsamos aquí. Como vedes, aquí está en branco porque todavía non configuramos nada. Entón, o sistema vai nos permitir realizar diferentes opcións co calendario. Poderemos agregar festivos, editar festivos xa marcados, configurar algunhas excepcións que imos mirar agora. Entón, imos ver primeiramente agregar un festivo. Entón, simplemente para, bueno, aquí tedes, por unha parte, o nome do noso centro, este desplegable únicamente nos mostra o noso centro, a nosa biblioteca, un calendario, podemos manexalo ben con estas flechas, vale? Ou ben seleccionando o mes e o ano. Entón, aquí temos como unha mini lenda que nos di uns consellos para establecer os festivos. Entón, o único que hai que hacer é seleccionar nun día e abriríasenos este formulario. Entón, existen distintos tipos de festivos. Imos comezar cos sábados e domingos, que normalmente as bibliotecas, os centros están pechados, para non, o sistema permítenos que non teñamos que poñer un a un, senón que podemos repetir o festivo todas as semanas. Por exemplo, marcamos aquí o sábado 4, un sábado calqueira, vale? Entón, aquí poñeríamos sábados, vale? En descripción poderíamos poñer pois peche por fin de semana. E aquí temos as distintas opcións que podemos configurar. Entón, neste caso, ao tratarse de sábados e domingos, sería un festivo que se repite todas as semanas. Se lle damos aquí a este interrogante, saenos esta información. Entón, que nos di defina esta fin de semana como festivo, cada semana e demais, vale? É como unha axuda. Vale, entón, o único que teríamos que facer sería establecer o título, a descripción, bueno, o día seleccionando e damos a agardar. Entón, aquí á dereita vai nos sair pois con unha táboa con este tipo de festivo. Este tipo de festivo é un festivo repetible, de repetición semanal, xa nos pon aquí, vale? Como vedes é moi ilustrativo. Vale, entón imos configurar agora tamén os domingos. Entón, poñemos en título domingo. Fin de semana e o festivo, recordamos, repítese todas as semanas. Damos a agardar. E como vedes, a mesma táboa que vimos antes, engadíuselle o domingo.
vale? Coa mesma descripción, porque o motivo sería o mesmo. Entón, tamén poderíamos editar un festivo. Para facelo teríamos que pulsar, bueno, agora se nos fixamos, navegamos por todos os meses, vemos que todos os sábados e domingo están marcados en amarelo, vale? Polo menos do ano 2023, porque seleccionamos os sábados e domingos como festivos repetibles, vale? Entón, tamén temos a opción de engadir un festivo único. Por exemplo, se existe un festivo que únicamente sexa por celebración do noso centro, por exemplo, imos poñer pois o venres 13 de outubro, vale? Entón, poderíamos poñer festivo do colexio, por exemplo. Entón, ao marcar festivos son este día, únicamente no noso calendario vai aparecer como festivo o 13 do D de 2023. Entón, damos a agardar. E aquí vemos que se nos engade outra táboa cun festivo único, vale? É de outra cor, porque é outro tipo de festivo, e aquí no calendario vemos o festivo que acabamos de engadir. Entón, podemos editar este festivo pinchando nel, xa nos di que este festivo é de tipo único, vale? Non establecemos antes unha data porque únicamente é un festivo, vale? E podemos eliminar este festivo, podemos xerar excepcións nun rango de datas, é dicir, quitar este festivo, ímolo quitar, por exemplo, únicamente seleccionamos a opción que nos interesa e damos a agardar. Entón, como vedes, xa desaparece aquí da nosa táboa de cor rosa, non? E xa non aparece marcado no noso calendario. Vale. Entón, por exemplo, tamén, como dicía antes, podemos configurar excepcións. Imaginade, imos ir ao 23 de abril, vale? Cadra un domingo. Poderíamos poñer que esta é unha excepción porque, por exemplo, a nosa biblioteca decida abrir con motivo do día do libro. Entón, podemos poñer xerar unha excepción para este festivo repetido e poñemos un domingo, apertura. Vale, entón daríamos a agardar e vemos que esta excepción, bueno, vemos que todos os sábados e domingos seguen estando en amarelo, pero que este domingo é unha excepción porque ese domingo vai abrir polo día do libro e vanse facer actividades ou o que sexa. Vale? Entón, tamén temos, vale, seguimos ao 6 e ao 7 de abril, que cadran xoves e venres, poderíamos establecer os festivos ata a data, por exemplo, 07. Vale, entón aquí podemos poñer Semana Santa. Nacionais. Vale? Entón, estableceríamos aquí festivos nun rango e daríamos de agardar. Co cal, o que fai o sistema é detectar que estes dous son festivos únicos pola Semana Santa e tal. Se ademais queremos establecer o rango máis longo, porque normalmente amplíase, pois poderíamos engadir
E poñemos o mesmo ata o 7. Damos a guardar. E xa estaría. Vale? Entón temos todas as vacacións marcadas, todas as vacacións de Semana Santa, tendo en conta que os días que son festivos nacionais son o 6 e o 7. Vale? Se navegamos vemos que non hai máis que no mes de abril temos todos estes festivos e esta excepción. Vale? Tamén podemos marcar como festivo anual. Entón, por exemplo, aquelas datas que xa saibamos que todos os anos son o mesmo, celebranse o mesmo día, por exemplo, se imos a maio, o 17 de maio, podemos establecer que o festivo repítese todos os anos, vale? Entón, aquí xa nos di, isto tomará este día e mes como referencia para facelo festivo, vale? Entón, crearíase esta regla para todos os anos. Damoslle a guardar. Bueno, non, damoslle a guardar, non. Non puxemos nada, entón, imos editalo para especificar que festivo sería este. Entón, poñeríamos vale, en la descripción podemos poñer mesmo festivo anual. Vale? Aquí está marcada esta opción de editar festivo porque o que estamos a facer é editalo porque esqueceuseme antes de poñer a descripción deste festivo. Entón, como vedes aquí, non engadiuse aquí nas nosas tabuas, pero non ten nin título nin descripción. Entón, imos darlle agora, damoslle a guardar. Vale, entón, anualmente, festivos repetibles, seguimos a outros anos, vale, vemos que o 17 de maio está marcado noutros anos. Neste caso, cada domingo, pero neste caso, pois, en todos os anos é un festivo repetible. Podemos editalo, podemos cambiar isto, vale? Podemos non, incluso se ese día se vai organizar algo no colexio ou o que sexa, pois podemos xerar unha excepción no ano que sexa. Vale? Entón, máis cousas. Vale, como vedes, vaise poñendo todos os... Segundo o tipo de festivo que configuremos, vanse engadindo diferentes tabuas cos días que son festivos en función da súa cor, vale? Entón, máis festivos, pois poderíamos poñer ou que saibamos que son o... Imos volver ao noso ano. Que saibamos que son o anuais. Entón, por exemplo, o 1 de maio festivo. Vale, é o mesmo festivo, vaise repetir todos os anos. Vale? Se, por exemplo, non ten por que ser os festivos que engadamos non teñen por que ser atendendo a un calendario, quero dicir, se, por exemplo, a biblioteca pecha un día porque necesita facer inventario, ese día non se van poder facer préstamos, nin consultar, ni nada, porque se está facendo inventario da colección, por exemplo, imos a setembro, podemos pois poñer que o venres 22 e poñemos o título e poñemos de descripción a biblioteca pechará para facer o inventario da colección. Vale, entón podemos darlle a guardar e agora aquí teríamos
nos festivos únicos, porque é un festivo dun día, o festivo por motivo do inventario da colección, vale? Se un préstamo vai vencer un día no que a biblioteca está pechada, o que fai é pasar ao seguinte día. Neste caso, se un préstamo vencese o 22, pois en realidade a data de vencemento o sistema o que fai é configuralo para o seguinte día, que neste caso laborable, vale? Que neste caso sería o 25, vale? Entón, con relación á ferramenta do calendario, isto sería todo. Non sei se tedes algunha dúbida ou queredes ver algo en concreto. Vale, pois entón imos pasar ás cubertas, vale? Entón, vale, imos ir aquí. Entón, bueno, non sei se o sabedes, pero en Coja podes asociar cubertas aos rexistros bibliográficos do catálogo, dándolle así un aspecto visual dos rexistros. E estas imaxes van a estar disponibles tanto na intranet, que sería esta parte de aquí, como no OPAC. Entón, esta asociación faixe automáticamente se o sistema detecta que ten o ISBN posto, vale? O ISBN consignado no campo do ISBN ou o ISSN no caso das revistas, vale? Co cal pode darse dúas situacións. Unha, que un exemplar teña un ISBN correcto e estea ben consignado e entón aparece a cuberta do rexistro bibliográfico. Outra que non teña ISBN e, por tanto, non vai haber unha imaxe, co cal poderíamos subila nós manualmente, que é o que imos explicar nesta segunda parte do webinar. Entón, bueno, Coja, ademais, conta cun sistema que permite subir as portadas compartidas pois ao mesmo sitio, entón todos os usuarios vanse beneficiar da imaxe, non? Entón, se catalogamos un rexistro, é o que vos dicía, e lle consignamos ben o ISBN ou o ISSN, pois na base de datos a imaxe vaise mostrar automáticamente. Por exemplo, imos buscar no catálogo, vale? Temos aquí este rexistro bibliográfico, vale? Do que colga un exemplar que polo visto está retirado e, como vemos, ten consignado o ISBN e entón ao catalogalo pois ven coa imaxe asociada. Esta imaxe vai ser visible tamén dende o PAC, vale? Entón, no caso de que non houbese, de que non estivese esta imaxe asociada porque non se atopou no programa que fai esta asociación de imaxes, podemos subila ao programa, non? Entón, o que imos facer, imos buscar agora, a ver aquí, imos buscar un rexistro bibliográfico, por exemplo, vale, vemos este de aquí que non ten imaxe, vale? A pesar de que ten consignado o ISBN, non ten imaxe. Entón, o que imos facer para subir a cuberta deste rexistro bibliográfico, daríamos a editar e temos aquí a opción que nos pon cargar imaxe de cuberta a culés, vale? Entón, daríamos aquí e saenos este cadro emerxente que temos aquí, que nos vai servir para seleccionar a imaxe no noso ordenador que previamente teñamos descargada no noso ordenador. Aquí nos aparece o tipo de imaxes, o formato de imaxes que soporta o programa. Entón, a hora de descargar unha imaxe,
é importante que collamos unha pois o mellor posible, de mellor calidade posible, vale? Xa que se van beneficiar o resto de rexistros bibliográficos. Entón, daríamos aquí a seleccionar arquivo e, bueno, neste caso eu xa teño aquí ubicado, pero teríamos que buscalo pois no noso ordenador, onde a descargamos a imaxe ou onde a teñamos guardada para este propósito. Entón, neste caso, eu xa busquei previamente e temos aquí anfitrión de Plauto e damoslle a abrir. Vale? Como vedes aquí, xa nos aparece o nome da imaxe e a extensión. Este é un campo obrigatorio, xa nos di requerido, porque se non seleccionamos a imaxe non hai imaxe que subir. Vale? Se non queremos subir, pois podemos pechar a ventá ou pechala aquí ou pechala aquí. Pero imos subir o arquivo, damos a subir arquivo e xa nos aparece neste cadro emerxente que a coberta subiuse correctamente. Vale? Damos a pechar ventá e sabemos que no noso rexistro que antes non tiña ningunha imaxe, pois a pesar de telo ISBN, pois non había imaxe e agora xa temos aquí dispoñible. Vale? Se a imaxe cumpre cos requisitos tanto de formato como de tamaño, pois non debería haber ningún problema. Vale? Como vedes, ao pechar a ventá xa nos apareceu a imaxe da cuberta cargada. Vale? Despois, tamén pode darse a situación de que queiramos cambiar unha cuberta por outra. Vale? Entón, por exemplo, imos buscar aquí esta aquí. Pode ser que estea mal consignada a imaxe porque se trate doutra edición, en realidade pois non, ou que haxa outra imaxe máis actualizada ou o que sexa. O que nos sae ao darlle aquí a editar, non ten por que, pode ter, estou respondendo a pregunta, o nome da imaxe que imos subir debe ser o título ou ISBN, non, pode ter o título que queiramos, o tema é que escollamos ben a foto e a subimos, vale? Entón, nada, se queremos cambiar unha imaxe por outra, pois damos a cargar imaxe de cuberta culés, o mesmo de antes, seleccionamos o arquivo, vale? E, por exemplo, eu teño aquí outra cuberta alternativa e damos aquí, seleccionámola, damos a abrir. Sabemos que o título do arquivo está aquí, entón damos a subir arquivo, vale? Esa nos indica que a cuberta se subiu correctamente, vale? Entón temos a nova cuberta. Vale, que pasa con aqueles rexistros que non contan con ISBN ou ISSN, que hai moitos, xa sexa porque non é válido ou porque a publicación non ten ISBN, porque non é obrigatorio, vale? Por exemplo, publicacións propias de autoría ou mesmo traballos dos alumnos que podedes catalogar tamén non teñen ISBN. Pois nese caso o que se faría sería unha subida da cuberta a nivel local, vale? Se vos fixades aquí, o texto que nos aparece é cargar imaxe de cuberta a culés, vale? Por exemplo, imos buscar outro que teño aquí preparado, vale? Damos a enviar, vale? E aquí teríamos este exemplar, este rexistro bibliográfico, perdón. Vale, pois cando facemos o mesmo proceso que na subida de rexistros que xa teñen o ISBN consignado, daríamos aquí a editar. Como vedes, xa non aparece cargar imaxe a culés, senón que aquí simplemente nos di o sistema a opción de cargar imaxe. Entón, daríamos aquí a cargar imaxe e o sistema lévanos a outro formulario, xa non nos abre unha ventá emerxente. Entón, vemos que aquí o campo obrigatorio, pois igual que antes,
hai que seleccionar, hai que seleccionar o arquivo para subir, vale? Aquí xa nos di que podemos escoller un arquivo de imaxe ou un zip para cargar e que os formatos deben ser estes, vale? Parece que hai un máis na subida de cuberta local. Vale, entón nada, o mesmo que antes, seleccionamos o arquivo, neste caso estamos subindo a cuberta de la piedra lunar, vale, entón seleccionamos aquí, damos de abrir, vale, xa aparece aquí o nome, subir arquivo, vale, e aquí temos que, bueno, seleccionar se se trata dunha imaxe ou dun arquivo zip, vale? Remarcamos arquivo zip, non nos di os requerimentos aquí, e se lle damos aquí, aparecerían se introduce a biblionumber, vale, xa está cuberto por defecto, que é do rexistro que queremos, ao que lle queremos subir esa imaxe. Vale, damoslle, isto xa está marcado por defecto, non hai forma non hai xeito de quitalo, e daríamos a procesar imaxes. Vale, entón, o sistema devolvenos este informe no que nos di os resultados da carga de imaxes, o sistema topou unha imaxe e temos dúas opcións, subir outro arquivo, bueno, tres en realidade, ver o rexistro final e volver. Vale, se lle damos a ver o rexistro final, imos ver como queda o rexistro que antes non tiña foto porque non ten ISBN, pois agora ten esta foto que acabamos de subir. Entón, como non ten o ISBN consignado, pois non hai opción de subilo a cuberta culés. Entón, o que podemos facer é cambiar a imaxe outra vez por outra, vale? Se se trata de outra edición ou do que sexa. Entón, nada, para cambiar a imaxe o proceso sería o mesmo, seleccionar o mesmo, e xa está, non o imos facer porque xa está subida esa imaxe. Vale, entón, imos volver aquí. Vale. Entón, como vedes, se facemos unha búsqueda calqueira, por exemplo, casa, sabemos que hai distintos rexistros pois que non teñen a imaxe. Entón, o xeito... Oye, a imaxe, este tipo de imaxes as poden subir aqueles usuarios que teñan permisos para subir e cambiar cubertas. Vale, por exemplo, un axudante de biblioteca que únicamente terá permiso para prestar e devolver libros, pois non vai poder acceder a estas funcionalidades. Vale, entón, sabemos aquí que aqueles libros que non teñen o ISBN consignado, pois a opción é a de cargar imaxe. Vale. Neste caso, que temos aquí, La Casa de los Espíritus de Isabel Allende, pois temos aquí o ISBN consignado, entón a opción que nos amosa o sistema sería a de cargar imaxe de cuberta a culés. Entonces, a diferenza da subida de cubertas en local, pois aquí ábresenos este emerxente e no outro caso levábanos pois a ferramenta para subir imaxes. Se vos fixades, se volvo para atrás aquí e cargar imaxe, lévanos aquí a ferramentas, vale? Usuarios e circulación, catálogo, estas serían as ferramentas que aparecen, pois aquí, usuarios e circulación, catálogo, vale? É unha forma de ir rápido aos demais módulos, vale? Sen necesidade de volver a pantalla principal. Entón, non sei se tedes algunha dúbida, se fun moi rápido, se queredes comentar algo.
O cambio de cubertas, sí. Por exemplo, imos volver ao de Whisper. Vale, aquí esta xa está posta a imaxe que cambiei eu pola outra, vale? Neste caso, a ver, eu puxeno como exemplo, pero seguramente a cuberta que estaba posta antes faga referencia a esta edición en concreto, que é unha segunda edición do ano 2000, entón volveríamos darlle aquí a editar, cargar imaxe de cuberta a culés, vale? Daríamos a seleccionar arquivo e seleccionamos o que tiñamos antes, vale? Que sería este. Damos a abrir, vale? Xa temos o nome do noso... Bueno, se lle volvedes a clicar, volvemos a abrir o explorador de Windows, vale? Coa imaxe, volvemos a seleccionar, non vai a ser. E damos a subir arquivo. Vale? Quedase pensando un ratiño e a coberta subiuse correctamente. Vale? Cerramos a ventá e xa está cambiada unha por outra. Entón, o que me preguntades de en que caso podedes facer, pois seguramente neste caso a imaxe orixinal deste rexistro bibliográfico que corresponde con esta edición, pois fose esta. Eu cambiei a outra que tamén era do mesmo título, pois porque coincidía para ensinarvos como cambiar unha cuberta por outra. Vale? Non sei se queredes facer algunha dúbida máis, volver a repetir algún paso. Outra cousa, podemos acceder ás ferramentas tamén dende o máis, ferramentas, vale? Xa o sabedes, xa o digo en todas as sesións, pero en Conja temos os módulos aquí principais, ferramentas, e tamén aquí para poder acceder, pois que estamos aquí cambiando esta imaxe, cargando a imaxe local deste rexistro bibliográfico e de repente queremos ir pois a outro lado, pois damos ya ferramentas e levaríanos a outro lado. Incluso poderíamos estar neste rexistro e darlle a máis ferramentas, abrir nunha nova pestana e temos aquí, mentre temos aquí o noso rexistro, pois podemos consultar algo que teñamos aquí. Tamén podemos cargar a imaxe de coberta local, se vos fixades, levábanos ao módulo das ferramentas. Seleccionando aquí. Aquí, seleccionando arquivo e imaxe, e teríamos que introducir o biblionumber da cuberta. Vale. Entón, por exemplo, imos poñela aquí, aínda que non cadre. Vale, como aquí recordamos que cargar imaxe é local porque non ten o ISBN, pois collemos o biblionumber que o temos aquí na URL. Damos a procesar imaxes e atopounos unha imaxe. Podemos ver o rexistro final aquí e xa estaría aquí cambiado. Vale, entón, a min resultame máis cómodo facelo dentro do propio rexistro que estamos a modificar antes que buscar pois o biblionumber e ter que ir a ferramentas e cargar, pero que saibades que tamén podedes facelo dende aquí. Entón, algunha dúbida máis sobre o calendario, sobre os tipos de festivos ou demais?
Bueno, antes comentei tamén que eso, que o usuario que vai a cambiar a cuberta ten que ter os permisos necesarios. Outra cousa, bueno, ten que ter os permisos necesarios para poder acceder aquí. Se non os se o usuario que se vai encargar diso non os ten, teríades que solicitar que vos den de alta no servizo indicándovos o nome e o número de carné. Vale, cando subimos unha imaxe, que esquecime antes de mencionalo, tamén aquí aparecería esta pestana de imaxes e poderíamos ver esta imaxe, vale? Como é unha subida dunha imaxe de tipo local, pois tamén podemos eliminar a imaxe e entón apareceríanos aquí unha mensaxe de se estamos seguros de querer eliminar esta imaxe da cuberta. Entón, daríamos a aceptar. Vale, por defecto xa aparece aquí, poderíamos volver a subila dende aquí ou imos volver, se refrescamos, en teoría xa non aparece a imaxe porque a eliminamos localmente, vale? Entón poderíamos tamén subila dende aquí. Esta tamén o que nos fai non é, como non é para subilo dende que lees, pois lévanos a ferramenta de subida da cuberta local. Entón non sei se queredes preguntar algo máis, se tedes algunha dúbida sobre calquera cousa. Se xa o intentáchedes antes, os que xa levades a biblioteca, xa probastes tanto o calendario como a subida de imaxes. Bueno, entón, nada, se non tedes ningunha dúbida, nin nada máis que comentar, pois se queredes deixamos aquí o webinar e vémonos no seguinte, que será o martes que ven. Entón, nada, vémonos o seguinte día. Veña, pois nada, moi boa tarde a todos. Espero que vos servirá este webinar, vale? Para as funcións da vosa biblioteca. Entón, nada, moitas gracias por escoitarme e ata a próxima. Gracias a ti tamén, María. Nada, moitas grazas. Hasta logo.